Noia amosa o seu comercio cunha nova edición do Pop-Up. Diferentes negocios sacan os seus produtos rebaixados á Alameda Noiesa nunha cita que se agarda positiva para os profesionais. A rúa toma protagonismo ao longo do verán, diferentes actividades desenvolvense no exterior e tamén as tendas trasladan parte das súas existencias a fora do seu lugar habitual. Noia Histórica impulsa unha nova edición do Pop-Up, polo que a Alameda local enchese de negocios e diversidade de produtos con descontos para dar saída ás pezas de temporada. La idea, el concepto de esta feria es que los comercios saquen a la calle todos sus productos a precios muy asequibles. Este fin de semana, además de la Feria de Comercio Pop-Up, tenemos organizadas una serie de actividades. Para mañana, para los más pequeños en la Alameda, tenemos un hinchable de agua y después el domingo tenemos una sesión vermú amenizada por DJ. También contamos este año con una jaima de la Xunta de Galicia que es Compensa, es una campaña de sensibilización medioambiental. ¿En qué consiste esta campaña? Bueno, pues con todos los tickets de compra que se pueden adquirir bien en la Feria Pop-Up o en todos los comercios asociados a Noia Histórica, lo enseñamos en la jaima de la Xunta de Galicia y nos entregan una bolsa de tela reutilizable. También el domingo al mediodía, a las 2 de la tarde, vamos a tener junto con esos tickets de compra el sorteo de un San Cosmeiro. E anima a xente a participar e mercar nesta feira do comercio noiés. Este ano ten presenza Cáritas cunha recadación especial. A nosa idea é facer unha recaudación para Venezuela, para os damnificados do terremoto de Venezuela, agradecer de feito ao Concello e a Noia Histórica que hayan contado con nós para este acto e, bueno, que a xente pois nos bote unha axudiña que boa falta lle fai ao pobo venezolano en estes momentos tan duros para eles. Y decir que tenemos una hucha depositada en la jaima de la Xunta de Galicia para que quien quiera puede dar su donativo para Cáritas. O alcalde de Noia, Francisco Pérez, recordou a súa estreita relación con Noia Histórica e puxo en valor o traballo diario que fai a asociación na promoción do comercio local. Creo que estamos tendo un verán de Noia moi dinámico, moi participativo, donde se está notando moitísimo a afluencia turística de fora e o número de visitantes que, sin ningún tipo de duda, vai axudar tamén a dar un empuxe ao comercio. Entón, creo que esta feira vai a ser unha boa feira, temos unha condición climática moi boa, un montón de actividades, como dixo antes a presidenta, que van a acompañar a feira. De feito, mañán temos a parte da concentración moteira, que é todo o fin de semana, temos mañán unha noite aberta con un montón de programación cultural moi interesante que sin duda vai a reforzar esta actividade. Ademais, apunta que o comercio noiés tamén se beneficiará do verán tan bo que está a ver. É unha especie de aperitivo cara a un outono que creo que nos vai a vir moi quente con esa segunda edición de Merca na Vila que próximamente se vai a anunciar e no que Noia tuvo unha repercusión e un éxito de campaña moi importante o ano pasado, sendo o municipio que máis traballou neste sentido. Esperemos repetir ese posto este ano. E nada, animamos a todos, como sempre, a vir este fin de semana a Noia, que ten un montón de espectáculos e un montón de actividades para todas as idades, para todos os públicos e con un entorno como o de Noia, que é un entorno excepcional. A Pop-Up desenvolverase ao longo de toda a fin de semana e rematará o domingo ás 10 da noite.